señoras e señores, son as 6:25 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando... Paramos! Aplaudimos! Paramos! Moi ben, está entregadísimo o público de Xermade que ven a xente a vernos hoxe aquí no Voltas co Prato. Bueno, dicía que son as 6:25 da tarde e como cada tarde estamos cociñando no Voltas co Prato da Televisión de Galicia en rigurosísimo directo. Por certo, se aínda non nos seguides nas redes sociais, como sempre digo, @ Voltas co Prato. Por qué? Porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. Xa sabedes que estamos pensando máis e máis e máis sorteos para regalarlle cousiñas á xente da casa. E ademais, aí nese Instagram hai dúas persoas maravillosas, como están aquí, hoxe no plató. Que pase, por favor, Xulio Mato, Estefanía Colmeiro, un aplauso para eles. Estades preparados e preparada para a borrasca que ven? É certo, eh? Que va? Non, sei que vai chover. Xa está. Se ten que chover, Choveu que todo o día. Pero todo o día, Ti viche toda a tarde, pero choveu desde a mañá. Eu vin todo o día a chuvia, a verdade é que hoxe choveu moitísimo, eh? Cambiou o tempo, anda o tempo loco. A ver o sábado, se mellora. Anda descontrolado. Non, po sábado que temos a boda de Inés, da directora, por Estás favor. facendo maior cañotas. Sí. Un respeto, que Cando pasa? se fala do tempo... Donchos osos. No, dai muscadrís. Os cadrís. Muscadrís, sí. Sí, Muscadrís eso é de non usar. Bueno, Estefanía, como estás? Ben. Canto tempo? Igual que unha semana ou así? Canto tempo como tempo. Pero escoita, no, de verdade. Máis dunha semana hai que non te vexo. Sí, pode ser. Ai, Dios pode mío, ser. que larga se Perdín me a conta, perdín a conta. Fíxoseme larguísimo botar unha semana sen verte. Máis dunha semana. Durísimo para o meu corazón. Si xa non te lembras. Bueno, un pouquiño sí. Señoras, señores, imos cociñar a ver que nos trae Isabel de Mondoñedo. Ola, son de Xermade e chámome Isabel Freire Nogueira. Quero que me ensiñen a facer novas recetas de espinacas, porque eu sei facelas de varias maneiras, pero quería aprender máis, porque teño moitísimas na huerta. Faigoas en revueltos, faigoas en tortilla e faigoas en ensalada. E estes cociñeiros, como son buenísimos, espero que me den novas ideas. Un pequeño a toda a miña familia, aos amigos e compañeiros. Aí está. Decía Isabel da corta vaca, bueno, decía Isabel non, o título do programa é da corta vaca e da terra. A espinaca. A espinaca, exactamente. Dicíanos que quería algo con espinaca, porque a espinaca moitas veces a xente di, espinaca está boísima. A espinaca, ti que cara lle pos cando che din espinaca? Espinaca. Pero que cara pos cando che din, hoxe vas comer espinaca? Un sorriso. Un sorriso ti? E un sorriso regalo as espinacas. Imagínate. Se lle poden gustar, ti que cara pos cando che din espinaca? Sorriso. Tamén. Bravo. Bueno, que decimos sempre que hai moita xente que di, espinaca que non sabe nada, que non sei que non sabe. Mentira! Esa é a celga. Esa é a celga. Esa é a celga, que ten peor fama que a espinaca. Nós estamos aquí para desmentir absolutamente todo respecto á cociña en Galicia. E hoxe, Xulio Mato e Estefanía Colmeiro van a demostrar. Xulio, que vas facer? Unhos espaguetes. Unha pasta que se chama pasta Popeye, porque leva espinacas na pasta, espinacas na salsa, espinacas no sorriso. Rebuscaches o nome moitísimo. Foi o primeiro que se me ocurreu, fíjate. Son un Espinacas, genio. Popeye. Son un xenio. Vamos, espectacular. Como lle chamaría? Popeye. E vai ser verde toda a pasta, Vai ser verdad? todo verde. E a salsa tamén. Digo, sí. Claro. Bueno, pois vai ser a pasta Popeye de Xulio Mato. Como a túa vida laboral, está verde. Esa non a esperaba, esa foi boa. E a nosa querida Fanny Colmeiro, pouco supersticiosa, que vende amarelo, algo que na televisión normalmente... Porque coa espinaca Buah, é super suave, ademais. Sí, a ver. é peluchiño, non é como a ti. Ai, é como tocar a Winnie the Pooh, Mais ou menos. sabes? É super guai, sí. Pero con espinacas. Pero con Pero con espinacas. espinacas. A ver, que vas facer ti para combinar ese amarelo e este verde da espinaca? Pois vou a facer unha pascualina, que é como unha torta, unha empanada de espinaca. É que eu por Pascualín penso no trator, sabes? Sí, sí. Non foi Sí, o primeiro. foi o primeiro que me dixo Xulio. A mí Foi o primeiro que me me dixo a Xulio, cabeza. O sí. sea, perdón, Pero a esta torta torta de, pascualina. sí, a esta torta de espinaca denomínanlle o nome de pascualina. Ah, vale. Sí, sí. Que se vai? Con masa filo, pode ser? En este caso vou usar pasafilo, pero podríase facer con pasta de hojaldre. Acaban de deixar morto, cañotas. En la bañera. Moi ben, señoras, señores, cociñamos espinacas no Voltas co Prato, quedamos con Estefanía, a do xersei amarelo, Colmeiro. Veña. A ver, contanos, Fanny, como vas facer ti o tema da espinaca, pasta para... Vamos a empezar polo Bueno, pasta, recheo, perdón. porque a pasta mercámola A pasta, sí, neste caso. para a torta. Vale, o recheo, vamos a empezar con un refogadiño de cebola. Ai, que rico, como sempre. Cantas cebolas... Algún día poderemos saber máis ou menos cantas cebolas consumimos neste programa. Porque aquí... Pois a ver, podes empezar a levar a conta. Sí, ó.
Algo terás que facer. Contar cebolas. Ou revisar todos os programas tamén. Traes unha libretiña e podes ir empezando a anotar esas Imaginas cousas. contar todas as cebolas de todos os programas do Voltas co Prato que levamos? Dos casi 600. Bo, toleamos. Pois é fácil o cálculo. Ponlle 2 por programa e xa está. 2 cada un, ao millor, Mais ou No. menos, sí. Non, Unha. unha, cada un. A ver, porque Cada hai que sacar a dos por media programa. dos De media días unha que boa se media, fan... Vale. Claro, dos días que se fan sobremesas. Dúas cebolas por programa. Por 600 programas casi. Moi ben, gustou a media. Ou a media de Xuli Mata. A ver, veña, entón, dime como é a túa receita, cantidades, espinaca, como se empeza co recheo, vexo que tes aquí O cebola. recheo, a ceboliña ben picadiña e vamos a deixar que se refogue. Ajá. Nesta ceboliña despois vamos a botar a espinaca e a celga. Vale. A partes iguais, ou se che gusta máis a espinaca e menos a Vale. celga, podes botar máis dunha que da outra. Moi ben, estou E intentando a axudar. espinaca e a celga van a ir en cru. Vanse refogar nese aceite. Cocíñanse no aceite. Non me poñas cara rara. No, eu estou... Ti non eu estou- comes espinacas, eu polo que estou vexo. Sí, Pero non gústame as moito, cociñas. Desconxeloas. Pois agora Sí, telas que en... sorpresa. Son moi boas para cociñar. Además veñen para desconxelar, sí. además veñen en bloques. Eu Tiras recomendo un que bloque uses de lata. por de lata, mira, pois a Ou partir de lata. embotadas, vamos. Ah, no, pois de Máis lata. que conxelada. Pois será en lata a partir de agora. A xente da casa que nos chame, 664-483419, teléfono da Voltas co Prato que podedes chamar para dicir o que queirades respecto a espinaca, se vos gusta ou non, se sodes do sector, si espinaca mola un montón ou do sector non sabe nada, porque tamén non hai, e que nós defendemos Home, que sí, que se pode cociñar ten un e que sabor está moi boa. terroso, non? Correcto, a min gustame particularmente. E ademais, repartimos cartiños, como sempre, 50 euros dunha vez, 50 outra, na televisión máis verde de todas, hoxe, mirad, que verde é Hasta o espinaca. público vende verde. É verdade, hoxe. é verdade. Ata o público e os vosos delantais son verdes. Mira, que verde ben verde espinaca. A xente de Xermada, Oh, Sí. que gusto, que gusto. Vale, Moi pois ben. nesta ceboliña que xa empezamos a hacer así refogadiña é onde vamos a botar a espinaca. En cru. En Aí cru, vai. porque se vai a cociñar no propio aceite, Jope, coa ceboliña. que guai. Sí, sí. E agora esperamos a que merme un pouco, porque a espinaca ao final merme Perde, un montón. perde, non? Sí, é todo Perde bastante. auga e a folla, pois, quedan nada. Eu vou ir Pois- engadindo aos pouquiños. Imos deixar aquí a Estefanía Colmeiro e imos co Popeye da televisión. Aí está. Está escoitando, a ver, como é? Tens que comer a espinaca, chum. No, era que pipa, ¿no? Mira, O Popeye da televisión, é ustedes. a mí non me fervía agua, pero ahora xa está, ¿eh? Ahora sí. A lavado, sí. Xa empezou a... Ti non fas en cru. No, eu Vale. vou dar unha escaldada de un minutiño só, vale? Ajá. Mira, e aquí vamos a facer xa a base da nosa pasta. Mira, aquí teño 2 ovos e 3 xemas. Vale? 2 ovos e 3 xemas. Eso é. E ca outra xema que fixeches? E ca outra clara que fixeches? 2 ovos e 3 xemas, son 5 ovos. 2 ovos e 3 xemas. 2 ovos e 3 xemas a maiores, Claro, vale. que outras Perdón, entendí. Unha bica blanca, unha bica blanca. Mal, vale. Unha bica blanca. Unha bica blanca. vale. Mira, os ovos, unha Ajá. culler de aceite e un poquinho de sal, vale? E bátelo todo. E vamos batir todo, pero con parte destas espinacas. Ah. Porque o que queremos é unha pasta verde. Vale, a xente pode ver aí as cantidades, para facer a pasta, por aí Eso debaixo é, escrito. con estas sí que cantidades, 650 de fariña. Que teño aquí. 650 de farinha. Iso para cantas racións che dá máis ou menos de Esto pasta? para 2. Para 2 persoas. O que tedes aí para 2 persoas. Moi Para ben. 2 persoas. Para 2 Vai, persoas, vai. para 3. Para 3. Para 3. Isto está ben para os cativos que sempre din no, é que o verde non me gusta, o espinaca non me gusta. Mételle na pasta. Sí que che gusta. Mételle xa na verás. pasta. xa Mira, verás como lle gusta. parte vámoslo meter aquí en agua con xeo Ajá. e vámoslo a refriar rápido. Cortar de cocción, Eso ¿no? é, para que nos quede un verde super brillante. É que vai pero quedar esto moito máis verde, claro. Para despois. Sí, sí. Eso vai ser para unha salsiña que vamos a facer despois. Xa che dixen que era espinaca na salsa, e espinaca. Leva todo espinaca. Leva todo espinaca. A receita de Xulio Mato de Eso. hoxe. Mira, ahora metemos de aquí. Mola. Vamos a botar un pouco máis para ali. Hola. Todo verde, cañotas. Moi ben. E iso, aquí apago ou non? Déxalo así. Apaga. Apago. Se estás destemplado, pode estar así un rato. Mira, e agora o que facemos é, poñemos aquí, Vale, sabes como vai? Sí, joder. E trituramos. Moi ben. Temos que deixar que se nos disolva ben a espinaca para conseguir que a pasta quede dun color verde. Non podes tampouco deixar que queden cachiños de folla, non moito. Eso, claro, no, algún Que sempre quede queda, pouquinho. algún sempre Sí, queda, pero pero mira pouco. como vai licuando, ves? Vale. Vamos a ir quitando de aquí. Vale. Moi ben. Vale. Interesante o tema da pasta con espinaca,
Vale, É mira. fácil, parece. E agora a mesma licuadora, o sea, a mesma batidora vamos a utilizar despois, entón non nos fai falta lavala porque vai levar o mesmo, espinaca, ovo, vale? Vale. Entón, mira, botamos aí E faz a pasta, non? Con iso. e vamos a amasar. Moi ben, pois vamos chamar a nosa convidada de hoxe para que vexa xa a pasta da espinaca. Recibimos cun fortísimo aplauso a Isabel de Mondoñedo. Un aplauso para ela. Hola, Isabel. Arrímate aquí, por favor. Que tal? Como estás? Ben, Isabel é de Mondoñedo, ven ca camiseta de Xermade. porque sou moi amiga dos de Xermade. Ah, eres moi amiga. Viví en Xermade 10 anos. Ah, xa estás... Podemos decir que eres mitad aquí, mitad alá. Eso. Mais ou menos, Eso. máis ou menos así. Pois Isabel pedíanos receitas con espinacas, algo así saboroso, algo diferente. E Xulio Mato quérete sorprender Pois non mira. con unha receita de espinacas, sino que toda a súa receita, Toda a receita vai levar ser espinacas. con Vai espinacas. ser unha masa de espinacas e unha salsiña de espinacas. Ja. Vamos a facer uns espaguetis algo gordos, porque vamos a facer sin máquina con cuitelo. Dos vale? fainas gordos demais, No, gordos demais non. Gordos demais non. Entón, agora, mira, con esta receita o que nos vai pedindo un poquinho máis de fariña, entón vamos dando hasta que podamos traballar a cama, vale? Ti es iso que queiras, Ti podes pedir o que aquí queiras. para mandar, Isabel? Sí. Sí, claro, Sí, claro. que- Menos en min, en eles. Inda que- Se lle mando eu, entón se lle voy a levar algo de carne. Sí, verdad? En vez de Eu tanto opino verde, igual. non? Claro. Eu opino igual, pero bueno, sempre Vale, carne, vale, por vale. un día vamos a comer un pouco sano. Vale. Un día... Parece que están tendo micro pinta aquelas, Ui, empezou ben, Isabel. Non sei sei, que pasa. non sei. Non sei que pasa últimamente que me tedes máis, frito, é eh? máis. Ten razón, vamos ver o de Fanny, porque o teu... No, este xa está, mira. E traelas máis lavadas. Sí, sempre. Escoita, Isabel. Ahora vamos a deixar repousar media horiña. Vale, perfecto. Arrímate aí, que che teño medo, arrímate aí. Boa tarde, Eu non digo Isabel. nada. Boas tardes. Espera, vaya loito de titáns, Aí temos, A ver quen rosma máis das dúas. Ímolo ver, venga, Por unha vez Estefanía. que dei Non fora hai eu. problema. Estefanía. Isto xa vexo que leva cebolas. Leva cebola, leva espinaca e leva celga tamén. Sí. Vale, Que tal eu vou cos facer cebolas? unha... Ben. Ben. Sí, gustame, sí. Vale. Vou facer como unha empanada, unha torta de espinaca e vou a botar tamén ovo e queixo. Oh, que guai. Vou usar o que queixo fresco e un E leva tipo mantequilla. galmesano. Isto é para a pasta. Ah. Despois para a montaxe está a pasta a filo para que axudar a que non se rompa e a que despois quede ben crocantiña. Vamos cada lámina pintando co pincelín. Moi ben. Como podes Boa ver, pinta. ela carne non lle bota, pero manteiga así. Sí. Así para que leve un pouco de sustancia, entendes? Para que leve un pouquinho de sustancia, E máis o tamén peixe. leva queixo, Sí, tamén sí, leva leva ovo. queixo, leva Correcto. Non sei se Pois... son de galiña casera, se son... Aquí tampouco todo sei, é a verdad. moi de kilómetro cero. A verdad é que non o todo sei eu moi tampouco. caseiriño. De galo non creo que sei. Dejalo no, eso seguro. Bueno, Isabel, chegou un momento no que che teño que preguntar cal das dúas receitas levarías ti para Mondoñedo, Xermade, para donde ti queiras. Bueno, metes que nas probe levaría as dúas. Desde que as probe xa chu direi. Cá levo para Mondoñedo. Mentes que nas De probe. mellor gana levo a il, cá ela. ¡Ah! Pero... Atención á ficha. Atención á ficha que acaba de soltar Isabel. A receita igual non leva, pero a Xulio sí. A Xulio sí. Bueno, mira. Espera. ¿Cómo? Vamos a dar un aplauso a Isabel de Mondoñedo, pedirse que decente e despois recibimos de novo. Veña, un aplauso para Isabel de Mondoñedo. Bueno, espinacas non teñen boa zona, para que negalo, aínda que nos saquen un sorriso pensando no rudo mariñeiro Popeye e Xulio Mato coméndoas mañán, tarde e noite. Daquela pensaban que eran moi ricas en ferro, pero a verdade é que non o son tanto, pero si son moi abundantes noutras vitaminas e minerais, perdón. Así que hoxe, no Voltas co Prato, queremos desbotar esta mala popularidade porque todos son vantaxes. É unha verdura nutritiva, témola todo o ano, atopámolas frescas ou conxeladas, sempre igual de saborosas, e teñen mil e unha formas de prepararse na cociña. Quiches, revoltos, croquetas, pasta... Bueno, non lle fagades un feo e probade as receitas de hoxe de Xulio e de Fanny. Estou seguro de que vos van sorprender e contádenolo, como sempre, en @voltascoprato, onde sabedes que nos tedes que seguir para pillar ao lugar. Vale? Así que, por favor, seguídenos. Despois desta intervención de don Xulio Mato, da súa mirada sensual e absolutamente arrebatadora, quero ver como vai a súa receita. Arrebatadora. A receita, non? Bueno, mira, vouche enseñar. A masa, unha é repousada, vale?
Esta sería que quería que ir á nevera. Pero que lle pasa? A tua masa faise pequena? Esta está fría. Non, home, non. Pero ahora vas a saber por qué. Vale. Eu vouche aprender como estiro un trociño que teño os outros xa estirados e cortadiños, vale? Por eso, é a mesma cantidad. Pero escoita, unha pregunta. Canto tempo pasou na neveira? Media hora, mínimo media hora, Vale. pero despois pode botar unha hora ou que Unha vez sea, que tes mesturado. simplemente para que sea máis fácil de traballar, porque esta toca. Está fría, Sí. entón ahora é Sí, mellor para traballar. esta Esta está quente vale, porque a vale. espinaca estaba quente, Vale, entón necesitamos claro, que refría, vale? Entón, mira, esperexamos un poquinho de fariña aí. Pero parece que se traballa ben, non? Que é así como... Sí, é boa de traballar, bastante pero plastilina, necesitamos ter aí fariña para evitar que se nos agarre. Entón, estirámosla o máis que damos, porque despois o que repousa un pouco en auga sempre hincha un pouco. Vale. Entón, non ten nada que ver co espaguete ou tallarín comprado. Non te chega a tabo, No, pero cortamos, para que estamos coitelos. Mira, E canto cortamos un pouco tarda aquí. en cocerse En isto? cocer, Porque, claro, será distinto. desde que ferva un minuto. Nada Desde que máis. empeza a ferver? Nada máis, eso é. vale. Por eso, Moi ben, hoxe non hai trampa, Moi ben, moi ben, moi ben. Bueno, que digas que non hai trampa, cando che falta mitad da masa aí, Non tamén. hai trampa a hora de... De cociñar. É igual. No entenderías. Entendería. Bueno, Mira, entón vamos- agora, escoita, mira, que isto, despois ti falas o que queiras mentre eu sigo. Mira. Perfecto. Entón agora o que facemos é cortamos así finiño e vamos facendo como un tallarín. Vale. Entón este onde botamos? Pois onde están os outros. Ves? Pero mira, fíjate en este que acabo de cortar, estes que estaban igual, como van hinchando, por eso son espagotes. Claro. Espagotes hinchan como Popeye, claro. Hinchan como Popeye. A espinaca, claro. Pero queda claro. moi rico, Pois Queda moi rico. precisamente por aí van os tiros. Como se chama a receita de don Xulio Mato? Pasta Popeye. Pasta- Bueno, chamo eu así, non se chama... Pasta ruda, pasta Popeye, Pasta- de silleda, pasta forte. Como é? Home, pasta de silla dá moito non, porque mariñeiros moito non hai. Bueno, xa, Pero forte, pasta forte. Popeye. Pasta Popeye. 664-48-349, chamado a voltas con prato, 50 euriños en xogo e a posibilidade de solicitar un Xulio para que vaya á súa casa se lle fai falta. Vale? É como rumba. Aí está, como a rumba. Chega ali, cociña uns espaguetis e marcha. Funciona así, Xulio Mato. Entón, Bueno, pues mira, ahora vamos a ir cortando, non? Vamos a ir cortando, según os cortamos, vamos mesturando con un poquinho de fariña que temos aquí. Axudamos sempre con un pouco de fariña para que non se nos agarren entre eles, vale? Vale, Que despois ímolo sacudir ben para que vayan á auga. perfecto. E despois vou facer unha salsiña, pero despois, á volta. Despois, a volta. Mientras tanto, nos imos... Fan, colmeiro. A mí me gusta la pascualina. La pascualina. Dame más pascualina. A mí me encanta la pascualina. No, non vou bailar isto. Estalo deseando. No. Que soso eres, estálo deseando, Perdona? cañotas. A túa Cando cadera- bailas Fervecha ti? sangre, Cando bailas fervecha ti neste sangre. programa? Mira, unha cousiña. As espinacas engadimos un pouco de urego e un pouco de noz moscada no que foi na mestura, vale? Cando estaban na tixola, queres dicir, non? Agora sí, Vale. no remate xa. E no molde fun poñendo que foi as láminas pasta da filo. pasta filo. Moi ben. Fixen varias capiñas. Como xa o fixemos en varios programas, non te avisei. Isto xa o tes moi visto, Sí, non? sí, no, pero sobre todo para que non rache, non? Porque se non racharía moi fácilmente. Efectivamente, Vale, vale, xa vale. puxen o que foi a base de ese sofrito. Agora vou a poñer un pouquiño do queixo galmesano relado. Moi ben. Un Esta ten pouquiño de... sustancia, Sí, moita Esta ten sustancia. sí. Ai, E queixo fresco. O queixo Si fresco. mi nai encanta o queixo fresco. Sí. O do queixo pois, é un pouco ao gusto. Claro. Se che gusta un queixo máis forte, podes botar algún queixo máis forte, non? Sei afumado, queixos... Que fas? Voulle poñer o que é os ovos. Pero os ovos como van? Van a ir así enteiriños, varios ovos, vou a poñer no que é na base, e van ser cocer no que no forno. E despois, cando cortes o que é a empanadiña, xa queda o ovo Claro, e máis faise toda a clara tamén, a xeme a clara faise todo. Un ovo cocido en medio da empanada. Hola, que curioso. Moi curioso e ten aspecto de que vai estar moi bo. Eu creo que lle vai gustar a Isabel, Home, isto que non lle vai a gustar, cañotas. A ver, non sei, se alguén non lle gustan espinacas, A ver, co ovo, co queixo, xa, tes razón, vale. Sí. ao final... Tes razón. Mirade que curioso, cos 5 ovos aí. Moi ben, que se vai cociñar no forno despois. No forno, sí. Moi ben. Isto remato así co queixiño, vou a rematar con outra capa xa de espinaca, Tapando por riba, non? tapando por riba, e despois pecho o que é a empanada con outra lámina de teño unha pregunta, antes de pasta. dixeches que lle botabas
varias capas de pasta filo, neste caso, cantas lle botaches ti, máis ou menos? Para que sexa así resistente, 5 ou 6 capiñas. 5 ou 6, eu estaba pensando en 3 ou así, vale. A ver, son moi 5 ou 6. finiñas. Sí. A ver, tamén, un pouco isto é o gusto. Sí. Son moi finiñas que aguante o contido, o recheo. Sí, vale. Gústame a idea desta torta, como era? Pascua? Pascualina. Pascualina. É que me Ti sale pensa- Pascualín, Claro, ti pensa no Pascualín. Aí está, a Pascualina. Ti pensa no É que me sale Pascualín. Pascualín, de verdade, polo trator, en serio, é moito, O Pascualín. Nin que lle deras ti moito ao trator. Non, pero cantas historias sabemos do Pascualín. Moitísimas. Sí, moitas. Bueno, sí, historias dos tíos, sabes, que contan. No, Pascualín, na familia. Agora pintámolo e xa ten que ir ao forno. Canto tempo ten que estar no forno? Que quede ben douradiña. Eu dinlle a 180 grados 15-20 minutiños, dependendo do forno, pero sí, 15 minutiños xa debería estar ben Tampouco é tanto feita. tempo, non? Sí, que este É unha masa moi finiña, logo se fai. Pois ben, imos ao forno con Estefanía Colmeiro, no pechaches, tentino, creo. É que é un pouco fallo do... Vale. 15-20 minutos, Sí, 180 grados. 180 graus, 15-20 minutos, deixamos a Estefanía Colmeiro que continue co seu. E imos con Xulio Mar. Veña. ¿Te acordaste de esta canción? Desta canción non, de Popeye sí que vin moitísimo. Sí. Eras popellero. Pois Popeyero, sí. Bueno. Eu a verdade é que os debuxos animados sempre me fliparon, así que... Un cuarto de cunca de aceite de oliva. Atención á medida! Un cuarto de cunca de aceite de oliva. Que cunca? Unha cunca de viño. Unha cunca de viño, un cuarto. Eso é unha cunca de viño? Eso é a mitad da Eso é mitad. unha cunca de viño? A mitad da mitad. Que despois non me dá tempo. Dunha callada, ou de sabe de 3 que é? semas. 3 semas de ovo, 50 gramos de queixo galego de Arzúa curao Moi ben, e 4 dentes de allo. moi ben. Vale. Moi ben que sexa de Arzúa, moi ben E o callo. as espinacas que tiñamos reservadas, escurrímolas ca man, vale? E pa dentro. Ves, así é como saen do congelador. Así é como saen do congelador. Correcto, así. É máis o que lle botaran. Pero bueno, Bueno, Xulio, xa estamos. pero bueno, que non é un mal hábito, Mentras comas algo de verdura, que Sí, se non é isto como moita churrasco, verdura. se non isto churrasco. Hoxe cocido. Oxe comiche cruzado. Sí, cocido, non cruzado. Bueno, mira, toma, que dis? Cruzado. Mira, metemos un meneo para que Eso pille. non vai. Vai. E sabes como vai ir? Porque te Dando. vamos a axudar con esta auga que temos para facer a pasta. Mira, Aí vai, ahora sí, arrancou. arrancou. Pero non lle podemos botar de principio porque senón podes nos derreter o queixo. Mira que salsa verde máis espectacular que nos vai quedar, Pero tens que parar a máquina para repartir Non hai cartiñas. problema. De paso, lle boto pemento. Moi ben. Imos ao Carballiño. Mari Carmen, que tal? Boa tarde. Hola. Como estás? Hola, Mari Carmen. A ver, Mari Carmen, estamos aquí tendo un intenso debate sobre se a xente en Galicia é das espinacas ou non é das espinacas. Ti de que és? Las espinacas. De verdura nada. Siguiente chamada, por favor. É o día da verdura. É o día de verdura. Tamén chamar polos cartos hoxe... A Eso ver, é egoísmo. a ver. Non pasa nada, nós vamos chos dar igual, Sí, home, sí. Se o sabes, vamos chos dar igual. Vámoslo intentar, polo menos. Veña. Veña, vamos alá. Como se chama a receita que está facendo hoxe don Xulio Mato? Pasta Popeye. Moi ben, 50 euros que van para Mari Carmen para o Carballiño. Moi ben, moi ben. Mira que salsa de verdura. Mari Claro, Carmen. mire que salsa de verdura. A verdura é boa, Mari Carmen, hai que Sí. consumila, hai que comela. En calquera caso, se algún día queres vir ao programa, trae unha receita de carne ou de peixe, vale, se queres. De carne, porque de peixe Tampouco! tampouco. Bueno, Pero que comes ti, entón? eu teño que cocer a pasta. Casi nada, ti. Bueno, pois veña, vamos deixar traballar a Xulio. Un bico enormísimo, e Bico grazas por grande. chamar, vale? Gracias. Veña, parabéns polos 50 euriños. Hasta logo, chao, Mira, chao. vamos soltando pouco a pouco, nin peixe, Cuidado, nin verdura. Cuidado, Hai que visitar frecuentemente o cardiólogo. Sí, porque- sí. Mira, este unha auga salgada limpiña, vale? Podemos utilizar na que escaldamos as Ajá. espinacas, vale? Pero, Hola. neste caso, mira, como se lleváis xa a cor da fariña... Sí, que nos e vai queda xa quedando, verde, claro, no. vamos a mover un pouco para que non se nos apelmace. Moi E nada, ben. un minutiño... Cuidado. Onde vai? No, está moi ben porque xa lle marcha a cor toda a fariña e xa ten Claro. un verde super chulo, Claro, verdad? vai quedar super rico. E despois, con ese outro verde por riba... Bueno, espectacular. hai que dar, vamos. Vai ser verdosísimo. o plato da esperanza. Qué maravilla, qué maravilla.
Bueno, señoras e señores, vamos deixar a Xulio Mato aquí e imos ir co Podo seguir público. triturándolo? Sí, do voltas co prato, imos para lá. Veña, vamos. Agora sí que podedes aplaudir moitismo, como se non houbera mañá. Aplaudid agora, agora aplaudid. Ai, ai. Ai. Ti non, Isabel, tentas que aplaudir. Non. Ti é mellor que fales comigo. Ai, sí, bueno. Home, podes aplaudir e falar a vez. Sí. A ver, prova. Hola, hola, hola. A ver, está unha festa, estamos así todas as tardes. Bueno, Isabel, non sei eu que vai pasar aquí. Non sei que pasará, non sei. Non sei se cambiaches de idea que primeiro daches moita caña a Bueno, Xulio. de momento, quedo así. Se de momento vas máis para lá, non para Parece que Estefanía. levaba así boa pinta esos oviños, sabes? Aquí tamén ten, Este tamén Claro. ten boa pinta, pero... Sabes, Da outra maneira xa as comín algunha vez, non sin o queixo. Pero das de Popeye non. Entonces, a ver que pasa. Pois a túa dúbida é como estarán porque nunca as probei. Exactamente. Claro. As de Popeye. Tu cando as probes xa che direi eu. Eso sabes que dá moita forza. Se sobran igual as levo. Sí, home. Se me regala. Aquí temos ali unha reco de tapres, eh? Sí, Sí, pois non hai mira, problema. xa levo cena feita. Non hai problema, xa levas a cena. Queres Claro. vir comigo? Ver como están? Sí. Pois veña, vamos a dar un aplauso a Isabel de Mondoñedo. Vamos para ali, veña. Arriba, con Xulio Mato. Ponte ali a súa esquerda, aquí. Bueno, A ver que sae de aquí, señores e señores. No, xa prácticamente están, mira. Sí. Vamos a probar, Pero teña mellor pinta que cando estaba aí... ¿verdad? Moi ben, Sí. moi ben, Sí, xa está, mira, ahora vámonos sacando. Hola. Te vamos Buah, a hacer sí lo que quedan facemos sempre con superben. calquer tipo de pasta. Moi chulo, eh? Vamos a facer o que facemos sempre con calquer tipo de pasta, que vamos a botar un chisquiño de aceite de oliva. Pa que non se che Para que non se nos apelmace. Moi ben. Como a ver, Se non- Fanny? Se non, se non síguense cocendo, non? Aí ao estar un cosou. No, pero ahora, vamos, como é para comer xa, vámonos empratar, vamos a botar ese poquinho de aceite porque tamén lle damos brillo, vale? Hola. Pero mira que chulas quedaron, eh? Queda moi bonito, sí, sí, sí. Mira, un poquinho dese aceite. Hai que dicir, é de xustiza, dicir. Revisemos ben. E xa, nos Ei, vamos. ei. Moi ben, cañota. Ves? Acaba de justificar a nómina. Vamos, Sí. a pasta. Temos que ir ao forno. Temos que ir ao forno Bueno, de Fanny. salseo, botelle Pois queixo e veña, vou. salsea, remata o prato enorme, todo tanto, imos con Estefanía. Ábrelle aí o fornanda, Estefanía, por favor, Isabel. Sí, señorita. A ver que é o que sai aí. A ver que é o que sai aí, Aquí eh? logo te pon a Que saia traballar. ben, que eu A sou. ver. Hola, vente por aquí, Isabel. Moi ben, eh? Un tachán, por favor, para esta muller. Aí Un está. secreto que faiga ben, que eu tamén traballo de cociñeira. Aí ti tamén traes de cociñeiro. Aquí hai tensión, entón, ese a partir de agora hai segredo? tensión. Porque é cociñeira. Ese segredo que mantiñas, Isabel. Como ule, como se escoita, como... O lirole ben, Verdad, ule Ten moi pintaza ben. eso, ten pinta. Sí que ule, sí. Oh, moi ben, Estefanía, eh? Creo que o ovo Na non miña me terra por cayó. rigontanas con un huevo. Pois mira que pasada. Oi, señores, vamos a dar un fortísimo aplauso aos dous cociñeiros da Voltas co Prato, porque son uns cracks, eh? E imos ir coa pregunta de concurso rapidamente de Estefanía Colmeiro. Como se chama a receita de Estefanía Colmeiro? Como se chama? Torta pascualina. Vamos para lá, vamos para lá. Torta pascualina, para a xente da casa, como se chama? Pascualina, torta pascualina. Pascualina, 664-48419, chamade ao Voltas co Prato. Isabel, cando queiras, vai probando as dúas receitas dos nosos cociñeiros feitas vou empezar íntegramente con espinacas. Non temos moito tempo, na como verdad. sabes. Se nos acaba o programa. Sí. Bueno, imos a Soutomayor. Toro. Begoña, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, Cañota. Que tal? Como estás? Moi ben, con chuvia, pero moi ben. Bueno, está chovendo en todo Galicia, eso é así, é o que hai, é o que toca. Veña, por 50 É o que nos euriños. toca. Por 50 euriños, como se chama a receita de Fanny? A torta pascualina. Moi ben, un aplauso, 50 euriños que marchan para Soutomayor. Moi ben, Begoña. Grazas a todos, chicos. Nada, Boa tarde. gracias a ti, un bico grande, vale? Veña, Chao. aloiños, chao, chao. Pois Isabel de Mondoñedo está probando xa a torta de Estefanía Colmeiro, a Pascualina. Pascualina. Pascualina, eh? Pascualina. Xa non me saía. Pois imos alá. Isabel de Mondoñedo, despois de probar, quen gaña o Voltas co Prato o día de hoxe? Bueno, sinto por ela, Pero- pero encantoume esta. Don Xulio Mato saltou a noticia, eh? Vai levar a receita máis a Xulio Mato, con Mondoñedo. Bueno, señores, señores, non marchamos, queden coa actualidade. Cora Galega, vémonos mañán con máis receitas, como sempre, no Voltas co Prato de Televisión de Galicia. Chao. Mi barco navega surcando los mares. Popeye